O mal tempo impediu a celebración da contrarreloxo do Club de Remo Cabo da Cruz. As instalacións acolleron unha proba alternativa de ergómetro na que participaron as categorías inclusiva e BCS. Estaba todo preparado para que o sábado se disputara a 23ª edición da regata contra o reloxo impulsada polo Club de Remo Cabo da Cruz, pero o mal tempo impediu a súa celebración. O mar non puido ser nesta ocasión o escenario da proba, pero o club abriu as portas da súa sede para vivir unha xornada diferente e inclusiva. Os remeiros das asociacións Bata, Amigos e Barbantea puideron remar no ergómetro na competición alternativa proposta polos organizadores. Non foi no mar ningunha traiñeira, pero a diversión, a superación e a inclusión foron protagonistas entre os participantes. O presidente do Cabo da Cruz, Luis Piñeiro, afirma que os remeiros pasaron o xenial e estiveron arroupados por deportistas de outras categorías. Tamén participaron as remeiras da categoría BCS, as mulleres sobrevivintes de cancro de mama, por segundo ano seguido, para seguir dando visibilidade a esta doenza e esta modalidade que busca a rehabilitación física e emocional a través do deporte. O responsable do club crucense agradeceu a participación de todos os equipos que ano a ano son fixos na contrarreloxo e destacou as novas incorporacións para a categoría inclusiva. Piñeiro apunta que están a traballar para atopar outra data na que poder celebrar esta proba e recadar fondos para as entidades sociais que atenden e axudan a persoas con neurodiverxencias.